chamome Manuel Currás Meira. Fun traballador da construcción naval durante toda a miña vida. Realmente tuve dúas actividades. Unha foi a construcción naval e outra foi o sindicalismo. Con 15 anos cumplidos, hai unhas oposicións a entrar a traballar en Ascón e realmente a miña vida pois era todo ao redor do mundo do naval, unha actividade florecente, con unha perspectiva de futuro de pensar xa que nunca máis iba a traballar en outro sitio que non fora na construcción naval. A realidade demostroume que non é así, que a veces o que pensas na vida que vai a ser, pois non o é. Entón, pois, nos vemos envoltos en unha crisis a nivel mundial, unha caída de pedidos, e que lo que parecía a panacea de futuro e tal, pois se van un pouco abaixo. A crisis, claro, non é algo abstracto, non son números, non son cifras, non son reducción de porcentaxes e tal, sino que eso ten e incide directamente na vida das persoas e na vida das familias. 550 familias de Moaña viron o seu futuro truncado no momento que se abre a perspectiva de que se iba a pechar a empresa. O conflito de Ascón foi o conflito máis grande da historia de España polo número de traballadores implicados. É dicir, hubo feitos solidarios en contra do sistema, como foi o tema de ir al campo, neste caso ao supermercado. Nos entramos en al campo escalonadamente, foise entrando, cada un collía o seu carrito da compra, facía o recorrido por o supermercado, enchía o carro, ao mediado, cada un o que quiso, hubo xente que levou máis, outro que levaron menos, e ao chegar a ventanilla de pago, entregaba o carnet de identidade. É dicir, anótame aí que che debo 20 euros, 40 euros, 50 euros, daquela era pesetas. Claro, as caixeiras non tiñan autorización para poder facer eso. Entón hai un bloqueo do sistema do supermercado, e hai unha intervención do seguridade, hai unha intervención do responsable do supermercado, e tal, a ver como van a resolver o problema. E nós tiñamos moi claro, nosa comida íbamos a levar porque a necesitábamos para comer, para sobrevivir. E non queríamos roubar, sino que o único que necesitábamos era, en este momento de que non había ingresos, e tiñamos que comer exactamente igual, pois tiñamos a necesidade de levar esa comida para casa, non? Bueno, son estas trifulcas normales que se montan, tira a flosa de seguridade que non poden con nós, que non sei que, a Guardia Civil que non se atreva a intervir, porque entón sería un desmadre en el campo que quedaría todo destrozado, tal. Entón, este momento de tensión, ao cabo dunha hora ou dúas, se resolve o asunto e al campo, pois, dá autorización para que se poida levar todo o carrito de compra, cada un paso a casa. O do barco. O catamarán era un barco que pertenecía a Ascón, e que se dedicaba a levar diariamente a xente que vivía na cidade de Vigo a traballar hacia aquí, a factoría de Meira, non? Entón, dentro destas accións espectaculares, pois decidimos a toma do catamarán. Entón, no momento que entramos no barco, dixemos ao patrón, bueno, soltamos as amarras, soltamos os cabos, se mira, este barco vamos a ter durante un tempo, vamos a pedir aí por os hosteleiros da Ría de Vigo pedindo solidaridade, non ten por que pasar absolutamente nada, nós non vamos a facerlle daño a naide, pero nós queremos ir a todos os sitios e que nos miren que estamos aí, entrarlle por un sitio dos que nunca se entrou na vida, que era chegar a unha empresa da construcción naval polo mar. Non sempre era manifestación na porta, tal, nós queríamos facer unha cousa distinta, non? Entón, foi cando tomamos máis en serio e había que safar a papeleta. É dicir, non podíamos ser xulgados por un delito de secuestro naval e que podía carrernos un montón de anos de cárcel por unha acción que era solidaria, non? Un conflito laboral, non? Entón, inmediatamente puxemos a andar de pensamento e tal, e dice, bueno, hai que arrancar e vamos a ver como burlamos todo isto. Entón puxemos, dixemos ao patrón, dixemos, mira, non xa vamos a facer nada, e nós, para zafarche a túa responsabilidade, e máis a nosa a súa vez, vamos a encapucharnos, e vamos a darche instruccións encapuchados. Entón, claro, no momento que nos encapuchamos, pois a fotografía, pois a dou a volta. A España, esas fotos deron a volta.
e con eso pues dámoslle estes dos zapatróns encapuchados no puente. Entón intentan parar o barco no medio do mar para que nos aborde a fragata e nos deteña a todos, non? Entonces nos dispostos a que non houvese detención, non houvese consecuencias deso, pois dicimos ao patrón que non se deteña. A policía toda que estaba concentrada na factoría de Ríos para que cando desembarcáramos collernos deternos a todos, pois quedan descolocados. Pois, bueno, manifestacións hubo centos, hubo algunhas dramáticas. Eu recordo unha máis pola carga emocional que por outra cousa, non? Recordo que subíamos por Colón, para a calle Colón, e Urzáiz, e ocupamos toda a rúa de Urzáiz, para arriba, non? Entonces dicemos, bueno, vamos a non disolvernos paso que pase. E nos abrazamos todos en cadena, facendo cadenas humanas en filas, todos agarrados por os brazos ao nivel dos codos, e todos amarrados, e a policía, pois tamén ali por centos, pois nos fan unha barreira en frente, con decisión tamén de non deixarnos pasar e disolvernos, non? Porque nos íbamos camiño de arriba hacia o Corte Inglés, non? En esto, a policía dando os anuncios de que nos disolvamos, non nos disolvemos, empezan a disparar. Entón, aquel momento foi emocionante porque veías como iba caindo xente ao lado, a ti non che cadrou que che deran, ninguna prota de goma, ningún bote de fumo, e tal. Mirabas como iban caindo, pero os demais non se paraban de andar, nin se rompía a cadena. Nin había medo ao que pasara. É dicir, era unha decisión, bueno, eu ainda hoxe en día me emociono cada vez que o recordo. Foi impresionante. E a frase de "ou todos ou ningún" ainda hoxe no mundo sindical sigue sendo unha frase que se repite en moitos conflitos cando realmente a xente se quer reafirmar de que están dispostos a ir hasta o final, non? Thank you.